Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos coa información. Lembren, hoxe venres, día 24 do mes de outubro, unha xornada na que se aproxima a fin de semana onde, lembren, temos cambio de hora. Temos que atrasar as horas cando na madrugada do sábado para domingo sexan as 3 da mañán, hai que poñer as 2, unha hora máis de sono, ou se se está saindo unha hora máis de diversión. En este caso, falaremosles hoxe tamén de que hoxe venres poden ver a banda de percusión Diversidarte, os que nos sigan no informativo do mediodía. Tamén poden ver unha nova película hoxe do ciclo Mestre Mateo, e lembramos que este domingo hai un castañeiro nos campos da feira de Cerceda e da Silva, e tamén en Cerceda, no campo da feira, tamén pola mañán o domingo, unha interesante xornada de seguridade vial. Falamos das charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. A primeira delas vai a ser este próximo luns, e das axudas para mercar gafas os máis xóvenes que convocou o Goberno de España. Falaremos de xornadas de micoloxía, en concreto, mañán sábado hai unha xornada de micoloxía, e da festa do San Martiño de Cerceda, que xa queda pouco para poder celebralo, e teñen que anotarse, estamos nos últimos días tamén, para anotarse a ese xantar. Falaremos das axudas da natalidade, da campaña Merca na Vila e da recollida de lixo voluminoso. Tamén estamos a venres, repasamos os partidos dos nosos equipos para esta fin de semana e rematamos co tempo, que para mañán, de novo, alternancia de nubes e claros, e pode haber algunha precipitación canto máis ao sur de Galicia. Que nos sigan o informativo do mediodía poden, están a tempo si queren, de ver este venres, hoxe 24, día 24, a 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, a actuación da banda de percusión Diversidarte. En este caso é unha banda con espírito musical que gozan e actúan en escenarios dignos para convertirse nunha verdadeira banda profesional. A banda Diversidarte, que dirixe o mestre Antonio Arias, conta con 15 percusionistas con distintas diversidades. A plataforma Diversidade é un soporte creado para a promoción, produción e difusión do arte dende aos seus principais protagonistas, que son persoas con diversidade intelectual, física, psíquica ou sensorial, xunto con outros colectivos en situación de risco de exclusión social. En este caso, esta actuación será hoxe ás 7 da tarde, gratuita, no Auditorio Municipal de Cerceda. Diversidarte, percusión. E tamén o ciclo Mestre Mateo continúa en Cerceda co proxección de 8 longometraxes, das que aínda quedan varias por emitirse. Este ciclo, o Concello de Cerceda participa nun circuito de cinema galego que está sendo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita, e se proxectan varios longometraxes, quedan aínda varios por emitirse. En concreto, na xornada xa da próxima semana, a semana que ven, quedan aínda 3 por emitirse. O mércores 29, ás 8 da tarde, proxectase a película Aurora. O xoves, día 30, ás 8 da tarde, Prefiro condenarme, e o venres 31 pecha o ciclo ás 8 da tarde co documental Salvaxe. Este ciclo Mestre Mateo está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual e se trata de unhas longometraxes finalistas nos premios do audiovisual galego, Premios Mestre Mateo. O obxectivo é achegar o audiovisual galego ás vilas nas que non existe unha oferta de cinema comercial. En este caso, a favorecer o achegamento da nosa cultura e do noso idioma a través do audiovisual organizado pola Diputación da Coruña. Este domingo hai un castañeiro. Este domingo, nos campos da feira de Cerceda da Silva, se poden degustar castañas. Xa se ven facendo nos últimos anos, aproveitando nesta época do outono, cando a castaña é protagonista. Pois este domingo, día 26 de outubro, o Concello de Cerceda organiza unha degustación gratuita de castañas. Van a ser no campo da Feira das Nenas da Silva e no campo da Feira de Cerceda. Ali poden achegarse dende as 11 da mañán ata as 2 da tarde a recoller as súas castañas, que poden comer ali mismo ou comelas na casa. Isto será este domingo, día 26 de outubro, de 11 da mañán a 2 da tarde, nos campos da Feira de Cerceda e da Silva.
E no campo da feira de Cerceda haberá tamén o domingo pola mañán a Parque o Castañeiro unha xornada de seguridade vial. O Concello de Cerceda, coa colaboración da Autoescola San Martín, organiza unha xornada de seguridade vial aberta a toda a cidadanía que se desenvolverá este domingo pola mañán no campo da feira de Cerceda dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde. É unha xornada práctica para todo tipo de usuarios con independencia da súa edade. Daránse mocións prácticas de seguridade vial e probas como, por exemplo, un simulador de vuelco. Para a mellor organización, se necesita que a xente se inscriba previamente para saber o número de xente que vai a participar. É gratuito, tan só teñen o que chamar ao teléfono 981 68 50 01 do Concello ou poden tamén, se queren, pois achegarse presencialmente á planta baixa da Casa do Concello. Falámosles agora desas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil que vai a levar a cabo o Aula de Informática do Concello de Cerceda, que está no Centro Cívico. O próximo luns, o luns que ven, día 27 de outubro, pola mañán de 10 a 11, comenzará a primeira das charlas no Aula CEMIT de Cerceda, chamada Activa a túa vida digital. Ao longo de 3 semanas se van a realizar 3 charlas gratuitas. A primeira delas xa este próximo luns, dirixido a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do móvil, especialmente alertas de emerxencia ou contactos, acceder a contactos importantes. Para participar teñen que anotarse previamente. Poden facelo presencialmente achegándose alí ao centro cívico, o aula de informática, que está, lembre, ao lado do auditorio, ou se non poden facelo por teléfono, marcando o 881 025 131 ou 644 529 990. Agora falámosles do Plan BEO que promove o Goberno de España. Son unhas axudas para mercar gafas para os máis xóvenes. O Plan BEO é unha axuda directa do Goberno de España pensada para facilitar a adquisición de gafas ou lentillas ás familias con fillos de ata 16 anos. Son axudas destinadas á adquisición de gafas, lentes graduadas ou lentes de contacto para menores de ata 16 anos, unha subvención que cubre un máximo de 100 euros por beneficiario e se aplicará ás compras feitas ata o 31 de decembro do vindeiro ano 2026. Ata o momento do pago do denominado Plan BEO será unha medida de carácter excepcional dotada con 47,7 millóns de euros. Trátase dunha iniciativa enfocada en previr e correxir problemas visuais a idades temperáns, unha etapa clave para o desenvolvemento académico e persoal. O trámite é sinxelo para as familias, xa que se realizará directamente nas ópticas adheridas a este programa. O cidadán non terá que facer ningunha xestión administrativa pola súa conta. No caso de que vaya a unha destas ópticas, xa se realizarán ali todos os trámites. Si é a primeira vez que vai a poñer ou usar gafas, será necesario presentar unha receita emitida por un oftalmólogo da Seguridade Pública, da Sanidade Pública, que xustifique a necesidade desa corrección visual. Poden beneficiarse nenos e nenas de ata 16 anos que residan en España e que necesiten gafas graduadas ou lentillas dentro do marco do programa. A axuda cubrirá ata 100 euros pola adquisición. En máis temas, este sábado, mañán, hai unha xornada de micoloxía. Lembren todos aqueles anotados que a xornada comenzará mañán, sábado, a partir das 10 da mañán, coa presentación. Logo, ás 11 ata 1:30, sairán ao monte para recoller e clasificar os cogumelos. Nesta xornada de micoloxía que volve a ter un éxito importante, as plazas se esgotaron rapidamente e agora hai unha listaxe de espera importante o que o Concello valora a posibilidade de realizar outra xornada micolóxica para cubrir todas aquelas persoas que quedaron fora. De momento, informaremosles en cuanto teñamos esa información. E as axudas á natalidade tamén remata este mes de outubro o plazo para solicitalas ao longo de todo este ano. Son as axudas directas de 300 euros que otorga o Concello de Cerceda para o fomento da natalidade no noso Concello. Esas axudas son de subvención directa para nenos e nenas nacidos ou por acollemento ou por adopción ao
ao longo do último ano, en concreto, dende o 1 de novembro de 2024 ata o 30 de outubro deste ano. Cada nacemento que teña lugar, a adopción ou acollemento, recibirá esa axuda de 300 euros. O plazo para solicitalas aínda remata o 30 do vindeiro mes de novembro. Poden facelo a través da sede electrónica do Concello, na web municipal www.cerceda.org, ou poden facelo presencialmente na planta baixa da Casa do Concello, no rexistro. Tamén queda pouco para as festas do San Martiño en Cerceda, na parroquia de Cerceda. A Comisión de Festas xa ten todo preparado. Agora está tamén nos últimos días para anotarse aqueles que queiran disfrutar dese gran xantar. O 8 de novembro será a festa, con unha misa na honra ao San Martiño, e ás 2 da tarde, sesión vermú con disco móvil Impacto. Logo ás 3 da tarde comenzará ese gran xantar, todo baixo carpa, para poder disfrutar, como nos últimos anos, de este evento, un xantar popular que ten un precio de 30 euros para os adultos e de 15 euros para os máis xóvenes. Menú a base de empanada, callos, churrasco, postres varios, bebida con café, con gotas, todo a fartar. Si queren acadar as entradas, os tickets, pois estamos nos últimos días para elo. Teñen que facelo en Agroferretería Cerceda, na peluquería A Peluquera, ou con calquera dos membros da Comisión de Festas. Xa pola tarde hai sorpresas, e a partir das 9, verbena con disco móvil Impacto. Recordámoslles tamén que o Concello de Cerceda presta un servicio de recollida de residuos voluminosos aqueles que non se poden depositar nos colectores na rúa. Esta recollida realízase os últimos venres de cada mes, e este mes corresponde ao vindeiro venres día 31. Deberán depositarse o día antes da recollida, ou no seu caso antes das 7 da mañán do mismo día. Está totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos indicados, os teléfonos da empresa concesionaria. É imprescindible avisar. Teñen que chamar o 981 69 30 72 ou o móvil 616 167 131. Lembren tamén que en Cerceda dispoñemos de un punto limpo que está no Acevedo, no polígono industrial, na zona sur, e que está aberto martes e xoves de 9 da mañán a 2 da tarde, e sábados tamén pola mañán de 9 a 2. Un punto limpo onde poden depositar ese lixo que non pode ir nos colectores da rúa, tanto por o seu tamaño como polas súas características. Xa nos deportes pasamos aos partidos da fin de semana, que xa haberá mañán, incluso hoxe venres hai algún. Comenzamos pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas, despois de vencer na casa, vai a xogar fora en Boimorto. Boimorto Queixas. O partido xa é mañán sábado, ás 4:30 no campo do Carballal en Boimorto. Na terceira categoría Galicia, o líder Atlético Cercedense xoga o domingo pola mañán na casa contra o Visantoña. Atlético Cercedense Visantoña o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. En canto o San Martiño xoga en Bizoño, Bizoño B San Martiño o domingo ás 7:15 en Bizoño, e o Rodís xoga mañán sábado, Bergantiños B, Rodís mañán sábado ás 8 da tarde no campo das Eiroas. Descansa o fútbol femenino, non teñen xornada nesta semana, e o fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís, xogan na casa Atlético Cercedense Xuvenil Pallosaco, mañán sábado ás 4 da tarde no Roxo. Os cadetes xogan tamén mañán sábado na casa Atlético Cercedense Cadete Oza Cesures, mañán sábado ás 6 da tarde no Roxo. Os infantís tamén xogan mañán sábado. Atlético Cercedense Infantil Curtis B, mañán sábado ás 12 do mediodía no Roxo. Pola súa parte, os máis pequenos, os alevíns, xogan fora da casa mañán sábado. Portazgo Atlético Cercedense Alevín, mañán sábado ás 11:30 en Tarrío. O Atlético Cercedense B descansa, os benxamíns. O A xoga fora da casa, 11 Caballeros, Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 12 do mediodía na Barcala. Mentras que o B xoga en Visantoña, Visantoña Atlético Cercedense Benxamín B, e xoga hoxe venres ás 7 da tarde no campo das Brañas en Visantoña. Os prebenxamíns xogan mañán sábado tamén fora da casa, 11 Caballeros, Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado ás 12:20 no campo da Barcala.
Xa nos veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Cerceda a Capela, o domingo ás 11 da mañán no campo de Orellán, e o San Martiño, o líder, xoga fora da casa, Sporting Map San Martiño, o sábado mañán ás 6:30 no campo da Torre número 3. En a segunda B de veteranos, Rodís Mercurio, o encontro é o domingo ás 11 da mañán no Roxo. Rematamos co tempo. Mañán sábado Galicia quedaremos con circulación de ventos do norte, cunha fronte situada no norte de Portugal, polo que teremos ceus máis anubrados canto máis a sur da comunidade, con unha precipitación que pode ser intensa na zona de Ourense. O resto de Galicia, especialmente na nosa zona, alternaremos nubes e claros, e as temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e as máximas non terán cambios. Os ventos soprarán de nordés frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na televisión de Manuel Eiris, en na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.